Falta María de la O. Encantado. Buenos días. Buenos días. Vamos a iniciar agora a segunda parte do programa da mañá, cunha sesión de debate, máis que debate será unha mesa redonda, non? Onde se van a expor distintos aspectos relacionados que a actividade de Olga Gallego. Pola miña parte, simplemente decir que para min é unha satisfacción, unha honra, estar coordinando esta mesa, porque eu a Olga Gallego a coñecín primeiro indirectamente nos anos 80, cando publicou con Pedro López un libro sobre os montes de Galicia, sobre os documentos que existían sobre os montes de Galicia. Foi para min un libro realmente moi importante, que utilicei moito, porque era a primeira vez que se facía un traballo deste tipo. E despois tuve a sorte de tela como compañeira na Real Academia Galega. Fomos compañeiros perto de 10 anos, e realmente o que podo deixar aquí é a miña impresión persoal que tive con Olga. Olga era unha persoa discreta, evidentemente, pero moi certera nos seus xuizos, e comprometida ademais, porque ir ás sesións da Academia desde Ourense non tendo coche propio era sempre unha incomodidade importante, e ela non faltou nunca. Foi unha persoa que sempre asistiu puntualmente, supoño que algunha cuestión de tipo xa moi persoal, pero en general era das persoas asiduas coas que se podía contar na Academia. Era unha persoa de trato agradable, afable, todo mundo eu creo que a quería, porque era unha persoa que, repito, sabía estar no seu sitio e sabía decir no momento oportuno a palabra, as poucas palabras, non era persoa de moitas palabras, pero as poucas e acertadas palabras que tiña dito nesta igrexa institución. Non vou dicir nada máis, porque simplemente quería resaltar o meu afecto, xa non só unhas palabras de glosa do seu labor importante, que non son eu especialista, polo tanto, non son persoa indicada para elo, os que están na mesa sí poden falar delo, pero eu sí podo falar como amigo e compañeiro dela, que creo que é algo que se compre sempre destacar nestas reunións. Por lo tanto, sin máis xa, imos pasar agora ao debate, onde van a intervir, en primeiro lugar, doña Iria Torreiro. Doña Iria Torreiro, con os meus apuntes que teño aquí, formouse en documentación en biblioteconomía na Universidade da Coruña, pero xa moi cedo pasou a Universidade Carlos III de Madrid, e ali prácticamente desenvolveu todo o seu traballo. Fixo a catalogación de hemeroteca do Instituto de Historia Militar de España, foi documentalista do Consello Económico Social de España e, na actualidade, facultativa de arquivos e bibliotecas desta universidade, é coordinadora do Grupo de Calidade da Conferencia de Arquiveiros das Universidades Españolas. Despois falará María de la O. Suárez Rodríguez. María de la O. Suárez Rodríguez formouse na Universidade de Santiago, traballou como técnico superior de arquivos no Histórico Provincial de Pontevedra e na do Reino de Galicia. Na actualidade é arquiveira do Concello da Coruña. Participou en numerosos congresos, ten moitas publicacións e, por tanto, é unha persoa moi autorizada para falar desta temática. A continuación, don Gabriel Quiroga Barro, que tamén se formou na Universidade de Santiago, é funcionario do Corpo Facultativo Superior de Arquivos da Xunta de Galicia, en actualidade é director do Arquivo de Galicia e subdirector xeral de Arquivos da Xunta de Galicia. Ten realizado diversas publicacións
algunhas de referencia, como a Real Audiencia de Galicia, Catálogo de Expedientes de Veciños e Estudio Orgánico e Funcional da Xunta de Galicia, proposta dun cadro de clasificación. Finalmente, intervirán María Dolores Pereira, creo que seguido a orden, sí, María Dolores Pereira Oliveira, que tamén se formou na Universidade de Santiago, especializouse en arquivística, e directora do Arquivo Histórico Provincial de Lugo. Ten moi diferentes publicacións, traballou en congresos e reunións relativas a esta temática. Por lo tanto, este é o ilustre panel que nos acompaña e, por lo tanto, xa sin máis dilación, doy a palabra a doña Iria Torreiro Rodríguez, que falará mesa de traballo de arquivo... No, falará do que compre máis oportuno. Non está o tema aquí apuntado. Ben, bueno, falarei fundamentalmente do proxecto de administración electrónica que ten a miña universidade, un pouco do lugar do arquivo dentro dese proxecto de administración electrónica. A miña conferencia comeza así. Exeria, Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, María Mariño, Maruja Mayo, Xulia Minquiñón, Olga Gallego. Bons días a todos. Con este acto contribuímos a asignarle a Olga Gallego a cadeira que lle corresponde nese elite de mulleres que escribiron e escriben importantes anacos da historia do noso país. Non tiven a sorte de coñecer a Olga Gallego, pero sí tiven a sorte de contar coa súa extensa bibliografía que me axudou en momentos cruciais da miña vida profesional. Podería dicirvos en concreto que hai pouco que me pediron consello para describir o fondo persoal de don Gregorio Peces Barba, que foi rector da miña universidade. Que, bueno, por motivos... de organización non está no arquivo porque él vive en Colmenarejo, o arquivo está en Leganés, el quere ter o arquivo alí, hai unha persoa que está dedicada a describir o seu fondo personal. Por suposto, eu recomendeille o manual de Olga Gallego. No? Olga Gallego dixo, cando lle entregaron o premio Trasalva no ano 2008 na Fundación Ramón Otero Pedrallo, que lle dedicaba ese premio a todos os bibliotecarios e bibliotecarias e arquiveiros e arquiveiras polo seu traballo silencioso neses lugares que conservan a memoria. E tamén lle adicou a todos aqueles dos que aprendeu e aprende aínda aspectos da historia e da cultura que están agardándonos neses arquivos que son os lugares que conservan a memoria do que somos e do que seremos. Pois ben, eu tamén lle quero adicar esta pequena contribución a todos aqueles dos que aprendí e aínda aprendo, entre eles, por suposto, Olga Gallego. Titulei a miña intervención Arquiveiras no Camiño porque dende que empecéi no ano 2007 a profesión de arquiveira sempre teño a sensación de que a non ser unha profesión en itinere. Explícome. Comezamos un camiño, por exemplo, comezamos con sistemas integrados de xestión bibliotecaria donde o fundamento é a arquivística, pero as tecnoloxías van cambiando. Ben, pois temos que comenzar outro camiño novo porque xurdiu unha nova necesidade na cidadanía que é comunicarse coas administracións de maneira electrónica. O Arquivo Xeral da Universidade está comenzando esa andaina, unha andaina diferente. Estamos intentando converternos nunha peza estratégica na nova xestión universitaria. Como ben sabedes, o marco legal debuxado pola Lei 11/2007 de acceso electrónico dos cidadáns aos servicios públicos e tamén o Decreto 4/2010 de 8 de xaneiro de interoperabilidade no ámbito da administración electrónica, entre outras disposicións legais, que hai moitas, impoñen un cambio profundo na xestión documental que as universidades, o mesmo que o resto das administracións públicas, deben atender. Este decreto, o 4/2010, establece que as administracións adoptarán as medidas organizativas e técnicas necesarias coa recuperación e conservación dos documentos electrónicos a longo prazo. Esas medidas o decreto concretas no seguinte. Primeiro, definición de responsabilidades de xestión documental e de procesos para o tratamento dos documentos. Isto parece unha cousa banal, parece que dicimos pues, que o director do Departamento de Informática se encargue da administración electrónica, ou que sexan os do Departamento de Recursos Humanos, ou que sexan os de xestión
Ben, isto non é así. É moi importante facer un catálogo de responsabilidades donde consten as persoas con nome e apelidos, a función que teñen e do que se van a encargar exactamente, porque senón non funciona. Tamén se debe garantir a integridade e a recuperación do expediente. Isto evidentemente ten que ver ca firma electrónica con guardar unha copia que non se poda modificar. O sistema ten que garantir que non se vai poder modificar un documento final que será a versión para o arquivo, non? Logo, establecer prazos de conservación, recuperación e acceso aos documentos. Medidas de conservación ao longo do ciclo de vida que aseguren o valor probatorio e a fiabilidade dos documentos como evidencia administrativa e tamén como memoria. Tamén é moi importante que o arquivo este coordinado cos demais servizos da administración correspondente, neste caso, da administración universitaria. Ademais, hai que ter en conta que cando nace un documento, ese documento xa está no arquivo de oficina. Polo tanto, aí ten que haber un arquivero de oficina que teña unhas nocións básicas da configuración dese documento e do que vai ter que facer con ese documento para que non se perda ao longo do ciclo de vida e o poidamos recuperar cando sexa preciso. Tamén ten que establecer os procedimentos de expurgo e eliminación. Quero me deter un chisquiño nada máis nesto, porque normalmente a xente que ten unha formación informática, polo que eu levo visto, di, non hai problema, porque como documento electrónico e non é algo físico, nos podemos asegurar que imos ter terabytes e bytes de memoria suficientes para almacenar todos os documentos desta institución ata fin de siglos. Ben, isto non é unha práctica admisible dende o meu punto de vista. É como decir que unha universidade ou unha administración pode ter todos os almacéns que sexan necesarios, porque é factible, donde almacenar caixas e caixas de documentos e que en calquera momento se poidesen recuperar. Eu sei que isto non é así. E, por último, a formación dos actores implicados. Supoño que a xente que estáis aquí, que traballa en administracións, saberedes que a formación é fundamental. Normalmente, o que se fai con unha nova ferramenta tecnolóxica, dáselle formación, pues, xeralmente, os responsables de cada sección, pero a xente que a veces traballa finalmente ca ferramenta non recibe esa formación, ou nunha porcentaxe moi alta non recibe esa formación. É moi importante a formación. Ben, segundo a enquisa sobre a implantación da administración electrónica realizada polo Observatorio de Administración Electrónica da CAO, que é a Conferencia de Arquiveiros de Universidades Españolas, da que eu formo parte, en maio do 2010 a maioría das universidades tiñan comisión de administración electrónica, onde participaba o arquiveiro. Pero a función principal é o impulso tecnolóxico, posto que o perfil dominante nestas comisións é o perfil de informático. Non se debería permitir. É un pouco grave desde o punto de vista arquivístico a composición destas comisións, porque sempre acaba predominando o perfil informático e sempre estamos deixando cuestións moi importantes teóricas arquivísticas en más de como temos memoria, como poido facer 20 versións diferentes, pois isto é o que está pasando agora mesmo. Dende a CAO pretendemos definir estrategias para integrar definitivamente a figura do arquiveiro nas líneas de decisións determinantes sobre protocolos de seguridade, políticas de conservación e modelado de procedimentos administrativos con criterios arquivísticos. Como anécdota, poido vos decir que cando eu me incorporei á comisión da miña universidade, ninguén se planteara se a plataforma que iban a usar para a administración electrónica permitía a firma digital ou non permitía a firma digital. Parece unha cosa que, dito aquí neste foro, é moi evidente, pois non é tan evidente. Tamén favorecer o intercambio de experiencias, queremos desde a CAO, e coñecemento de proxectos das demais universidades, como ferramenta imprescindible para o benchmarking e a colaboración, que xeste sinerxias para concretar un estándar de administración electrónica para as universidades. Como os documentos tamén se deben de compartir, tamén sería óptimo que entre as administracións houbera estándares fixos, aparte dos estándares internacionais, que permitiran intercambiar documentos, intercambiar o marcado desos documentos entre as diferentes administracións.
Pois ben, para presentar un proxecto de implantación da administración electrónica o Plan Avanza, a Universidade Carlos III firmou un convenio de colaboración coa Universidade Autónoma, a Universidade Complutense de Madrid, a Universidade Politécnica e a UNED, a Universidade Nacional de Educación a Distancia. E acordaron, xunto coa empresa telefónica, poñer en funcionamento unha plataforma de tramitación electrónica baseada en componentes de software libre e iniciar o trámite electrónico de 5 procedementos elixidos dun catálogo que elaboraran. Acordaron o desenvolvemento posterior de ditos procedementos, a existencia de futura formación para o personal das universidades. Isto a mí faime un pouco de gracia cando vexo os objetivos. A existencia de futura formación. Primeiro imos poñer a plataforma, despois xa formaremos. Esta é outra cousa que pasa. Xa formaremos dentro de 5 anos, 10 anos, 15 anos. A ver cando se forma. Bueno, e o mantemento e soporte da plataforma 24 horas durante 7 días a semana. A Universidade Carlos III inclúe este proxecto nos objetivos da xerencia do ano 2010. Así, xunto co Vicerrectorado de Infraestruturas e Medio Ambiente e a Secretaría Xeral da Universidade elaboran o plan para a implantación da administración electrónica. Todos estes nomes que vos dou é para que vaiades vendo quen lidera o proxecto, quen se vai encargando do proxecto e de quen son un pouco as responsabilidades. Ante todos estes cambios, o Arquivo Xeral da Universidade vémonos obligados a abandonar as actividades nas que estábamos inmersos, que eran naquel momento a avaliación de sistemas de software libre de xestión de arquivos. En concreto, os softwares que estábamos avaliando eran Archon, Icaatom e Archivist Toolkit. Non sei se os coñecedes. De todos eles, só vos quero comentar, por se alguén interesa, que Icaatom é un proxecto do Consello Internacional de Arquivos ca Universidade Nacional de Arquiveiros, ca Escola Nacional de Arquiveiros de Quebec, con un consultor que o leva un pouco freelance, non? É un programa moi consistente, sobre todo para arquivos históricos. A mí pareceume francamente bo. Además, teñen unha wiki onde van compartindo todo o coñecemento das distintas partes do mundo que está no proxecto. Eu cando deixei non aínda eran todo versións beta, pero xa iban a poñer a primeira versión que se podía utilizar ben, non? Pois ben, tivemos que comenzar un novo camiño e dirixir todos os recursos ao entorno tecnolóxico de Alfresco, porque a min ninguén me preguntou se me parecía estupendo Alfresco ou non. Non é unha mala ferramenta. Hoxe en día a tecnoloxía é moi boa, é moi mellorable, moi mellorable, moi escalable, con iso non hai demasiados problemas. Pero ben, como servicio de informática e quen lidera o proxecto, eles avaliaron, viron que tecnolóxicamente Alfresco era unha boa ferramenta. E a min pareceme unha boa idea, entón a seguinte fase foi co grupo de traballo de software libre seguir analizando esa ferramenta, a ver ata onde chegaba, a ver as posibilidades que tiña, sobre todo para a conservación e o acceso final dos documentos da universidade. A partir deste intre, comezamos a traballar seguindo tres liñas. Primeiro, adaptación da plataforma como xestor de arquivos da universidade. Segundo, procura de solucións para a continuidade das series documentais e consecución de solucións para manter a integridade de expedientes mixtos. E, finalmente, asesoramento á comisión sempre que é requerido para cuestións relacionadas co acceso, a conservación e o expurgo dos documentos electrónicos. Bueno, aquí acórdome moito diso que dixo Olga Gallego do traballo silencioso dos arquiveiros e dos bibliotecarios, porque, en concreto, na nosa universidade tivemos que ser un pouco, dentro do arquivo, quen dixeramos a quen lideraba o proxecto, pois non sabemos disto, podemos aportar moitas cousas sobre o marcado dos documentos, etc. etc. Bueno, pois finalmente, sí, integrámonos na comisión, pero, como dixo Olga Gallego, de maneira silenciosa aí, non? Bueno, pois de Alfresco non teño moito que contarvos. A quen lle interese, teñe unha páxina web que é alfresco.com. Ten dúas versións, unha versión aberta completamente libre e unha versión que é pagando, na que o propio Alfresco asegura un mantemento para organización.
É basicamente unha plataforma aberta de xestión de contidos de baixo custo adaptada a un novo paradigma máis colaborador. É compatible totalmente cos estándares internacionales informáticos dos que eu, desde logo, non teño moita idea, esa é a verdade, pero tamén cumple os estándares arquivísticos. Inclúe xestor documental, xestor de contidos web, plataforma colaboradora, plataforma de contidos e xestor de rexistros. Ben, no arquivo estamos probando o xestor de rexistros e o xestor documental. A partir da iniciación de procedementos en formato electrónico, as series documentais aparecen fragmentadas. É dicir, nos temos ata o ano 2010 as series documentais todas en papel no arquivo, pero resulta que a partir do 2010 empeza a haber procedementos que se realizan cos cidadáns de maneira electrónica, esa serie aparece fragmentada e xa non vai estar guardada físicamente no arquivo, sino que vai estar guardada no repositorio da universidade. Esto en principio non debería de ter un problema. O problema é que cando queremos recuperar un expediente desa serie, si todo expediente estuvese en papel ou todo expediente estivese en formato digital, non habería que manter esa integridade, non? Pero como a solución que se deu a todo isto é facer procedementos aislados, por exemplo, o procedemento de petición a iniciación de calquera expediente pode estar de maneira electrónica e o resto do expediente pode estar de maneira en papel. Entón, é moi difícil garantir a coherencia cando haxa que recuperar ese expediente, non? Nos sistemas de xestión de arquivos tradicionais, digamos, informáticos, xa é difícil manter a integridade dos expedientes que están separados físicamente en distintos arquivos, en distintos lugares, ou porque por calquera motivo, por reactivación do expediente, polo que sexa, viñeron de diferentes oficinas, resulta dificilísimo agora manter a integridade dun expediente mixto, que ten un trámite electrónico e un trámite en papel. Como arquiveira non me gusta nada tampouco, aínda que sexan expedientes completos, ter a metade das series en formato papel e a metade das series en formato electrónico. Todo o tempo que estudiei a carreira de biblioteconomía e no pouco tempo que levo exercida a profesión, hai unha cousa que me parece preocupante, que damos de máis valor a forma co contido, é dicir, estamos falando sempre do cambio de paradigma, estamos falando sempre de como se os documentos electrónicos fosen unha cousa diferente aos documentos en papel. E non nos damos conta de que precisamente o que fan estas plataformas son un espello do que hai en papel, un espello no mundo virtual, digamos. Pois é curioso, pero non se soe ter esa visión. Tendo esa visión simplificanse moitas cousas, pero é difícil encontrarse a persoas que teñan esa visión. Ben, de momento nos decidimos que as subseries anteriores que as íbamos a digitalizar. Para iso estamos facendo un estudio de series según os 5 procedementos básicos que decidiron as universidades que iban a ser os primeiros trámites electrónicos para ir digitalizando todo o anterior. Eu sei que en moitos arquivos é moi difícil facer isto, dependendo do volume. Claro, non somos unha universidade moi nova que só temos 40.000 caixas de arquivo. Entón é factible, digamos, non é moi costoso, ademais. Tamén estamos analizando solucións en alfresco para manter a integridade dos expedientes nese momento en que son mixtos, agora, é dicir, pero seguro que chegaremos tarde, porque a estas cousas sempre chegamos tarde, non sei por qué. E finalmente, realizamos unha revisión dos metadatos propostos na CAU para incluir no xestor documental eses metadatos que aseguren unha correcta recuperación, acceso e expurgo da documentación xerada no sistema. Aquí nos fomos moi insistentes dentro do arquivo porque primeiro creíase que se podía facer a posteriori, en alfresco, que cando pasasen 10 anos esa documentación electrónica, cando fose cumprindo prazos ao longo do seu ciclo de vida, que poderíamos ao final incluir os metadatos de arquivo. Bueno, o meu consello é que non vos engañen. Iso non é verdade. Non hai ningunha aplicación no mercado que sexa configurable ata ese punto. E senón, é unha boa idea crear unha.
E ben, xa para rematar, nun futuro próximo, dende o arquivo, esperamos que con esta aportación que estamos facendo do noso know-how, o repositorio de documentación da universidade manteña unha coherencia e reflita correctamente a organización e as funcións da institución, amén de asegurar a conservación e o acceso inmediato a calquera documento que forme parte do patrimonio inmaterial da Universidade Carlos III de Madrid e, polo tanto, sexa espello do seu recorrer polos camiños da historia. Remate. Ten agora a palabra María de la O. Suárez Rodríguez, que falará sobre mesa de traballo de arquivos da Administración Local, máis de 20 anos de colaboración. Moitas, que primeiro, bueno, bos días, moitas gracias ao Consello da Cultura Galega e á Comisión de Igualdade, en particular a Carmen Pérez Pais, que foi a miña interlocutora, por invitarme a asistir a esta xornada de visibilidade ou de maior visibilidade de Olga Gallego. Eu teño que decir que o meu traballo é sobre a mesa de traballo de arquivos da Administración Local, pero antes de empezar a falar sobre ela, quería decir que todas as cousas que se aportaron xa sobre Olga no que leva transcurrido a mañá, decir que Olga sempre nos preguntaba, eu creo que como fan os grandes mestres, e que tamén é unha cousa que tamén fai Pedro, que nos preguntaba sempre a famosa frase de en que andades, ¿no? En que andades, porque ela sempre se preocupou, recolleu con entusiasmo cada vez que lle decíamos a que estábamos a traballar, o que estábamos a facer. Ela sempre nos daba unha palabra de aliento, todo lle interesaba, porque todo que formaba parte do noso traballo e da nosa profesión lle interesaba moito. Tamén coñeceu o que foi o que é a mesa de traballo de arquivos da Administración Local. Tamén logo referireime a seus membros e ao que eles coñecen e pensan dela. Bueno, primeiro decir que vou a contar os inicios da mesa de traballo da Administración Local, as primeiras mesas, o seu método de traballo e finalmente os traballos que leva feito a mesa de traballo desde hoxe, desde que se creou ata hoxe. Bueno, a mesa de traballo de arquivos da Administración Local está formada por un grupo de arquiveiros que se reúnen para estudar e debater diferentes temas relacionados coa nosa profesión. O primeiro encontro tivo lugar no ano 88, no mes de outubro, en San Sebastián de los Reyes, e a iniciativa partiu doutra gran mestra de arquiveira, Antonia Heredia, que no congreso celebrado na Coruña, nese ano, propuso a creación dun grupo de traballo de arquiveiros municipais de todo o Estado para intentar elaborar un marco de clasificación común. O punto de partida era intercambiar ideas, proxectos e experiencias relacionadas coa clasificación dos documentos do concellos e deputacións. Tratábase de normalizar, de establecer un modelo común de clasificación que respondese ás mesmas actividades por mor de idénticas funcións na Administración Local. Este concepto aglutinou a un grupo de profesionais convencidos da necesidade de sistematizar e homogenizar o noso traballo. Neste sentido, serviron para os traballos iniciais os manuales de arquivística existentes ata o momento, pero sobre todo para o cadro de clasificación sirviu un traballo de Olga e Pedro, que é clasificación dos fondos dos arquivos históricos provinciais, editado polo Ministerio de Cultura no ano 80, 8 anos antes da formación deste grupo. Na introdución dese volumen, cando Pedro e Olga falan dos arquivos, de la clasificación dos arquivos históricos provinciais, afirmaban: las únicas variaciones en cuanto al contenido de sus fondos estriban en los de origen local, que corresponden a instituciones peculiares de las respectivas provincias, versus gratia, veguerías o corregimientos, susceptibles, sin embargo, de ser descritos bajo epígrafes de carácter similar, versus gratia, ayuntamientos. Este traballo, como digo, foi moi importante para o grupo de traballo que despois se formou en 85 de arquivos provinciales, que seguiron traballando sobre él, e tamén, para unha comisión específica, e tamén foi moi importante para a mesa de traballos dos arquiveiros da Administración Local.
Bueno, estos primeiros pasos non foron doados, houve que superar enormes diferencias. En moitos casos foi necesario renunciar a traballos previos de varios anos en favor da uniformidade. Por iso, o cadro de clasificación levou moitas mesas, levou 9 mesas de traballo de arquiveiros. A primeira mesa de traballo, isto é un lapsus de traballo a que eu asistín, foi a quinta. Xa levaban os meus compañeros 5 mesas de recorrido. Eu asistín á mesa de Guecho no ano 92, guiado e amparado por un gran arquiveiro tamén e amigo, que foi Gabriel Quiroga. Gabriel me animou a que formara parte desa mesa de traballo e hoxe en día eu sigo en deuda con el por iso. Porque ali encontreime a un grupo de profesionais de unha enorme valía e calidad non solo profesional, sino tamén humana, que me axudaron moitísimo, porque prácticamente eu era unha recién chegada ao mundo dos arquivos municipais, e o que nos sucede moitas veces aos arquiveiros e que probablemente sucedeulle moitas veces a Olga é que traballamos moito en soledade, en soidade, e poder traballar en grupo pues, é unha sorte. Eu viña de traballar, de acostumbrada a traballar en grupo, porque viña do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra e despois do Arquivo do Reino de Galicia, había sido formada por Pedro López e no mundo dos arquivos, e Pedro nos ensinaba a traballar en grupo, e ao chegar ao arquivo municipal atopeime un pouco soa, e foi gracias a Gabriel, como digo, cando puden asistir a este grupo, aunque coñecía algún dos compoñentes e faláronme de asistir á mesa, pero verdadeiramente quen tirou de min e que se lle agradezco foi Gabriel. Bueno, este traballo rematouse no mesmo lugar onde había comenzado e iniciado, en San Sebastián de los Reyes, e se presentou o primer traballo do grupo, un volumen que é proposta de grado de clasificación dos fondos dos concellos. Este traballo está inspirado en principios de delimitación, unicidade, estabilidade e simplicidade, sin perder de vista o principio de procedencia. É un cadro baseado nas funcións desempeñadas pola administración local desde a súa creación ata nosos días. O seu obxectivo é servir de pauta, de punto de referencia para a elaboración dun cadro de clasificación dos fondos dos concellos e das deputacións. O volumen foi editado por as asociacións de arquiveiros, hasta 10 en total, e o éxito que tivo animou ao grupo a seguir traballando en outros temas. E a partir dese momento, ao largo desas 10 mesas tivera diferentes nomes, a partir dese momento o grupo adotou o nome de Mesa de Traballo de Arquivos da Administración Local. Bueno, os membros e os métodos de traballo, ¿no? Ainda que no primeiro encontro convocouse únicamente aqueles grupos de traballos ou arquiveiros que hubieran publicado propostas de cadros de clasificación de fondos municipais, a mesa de traballo foi un foro aberto para todos aqueles profesionais de arquivos que estean dispostas a traballar e a chegar aos seus coñecementos e experiencias neste campo. De tal forma que ao longo do tempo ao grupo foron incorporándose novos membros. A mesa está integrada por arquiveiros de concellos, deputacións, responsables autonómicos de programas de organización destes arquivos e profesores de universidade. Esta variedade de responsabilidades achega unha riqueza de puntos de vista que é considerada por todos como un dos grandes patrimonios da mesa. Tamén se deu o feito que algúns deles xubiláronse nos seus postos de traballo ao fronte dos seus arquivos nas súas administracións, pero continúan por propio desexo formando parte do grupo. Así mesmo, en varias ocasións invitouse a participar nel a membros de comunidades autónomas que aínda permanecen ausentes da mesa, en aras de lograr unha maior representatividade de todo o Estado. A mesa non ten sede fixa, únicamente ten unha secretaría permanente que está detentada por o arquiveiro de San Sebastián dos Reyes, Santiago Izquierdo. En esa mesma mesa, como logo referireime, nesa mesmo concello, como logo referireime, está aloxada na súa páxina web, a páxina web do grupo de traballo, mantida polos membros, polos traballadores do arquivo, non? Por a súa xenerosidade.
Bueno, a petición de participación dos profesionais na mesa, a dirixe ao presidente ou alcalde da entidade anfitriona aos seus homólogos, solicitando de forma expresa autorización para asistencia do arquiveiro membro. O método de traballo, con dixeiras variacións ao longo do tempo, máis ou menos está formado por grupos a cuxo fronte hai un coordinador, entre esos grupos non adoita faltar un dedicado á terminoloxía ou bibliografía, e outro a bibliografía e legislación, perdón, e outro a glosario de termos relativos ao tema que se está a traballar. Durante os meses que preceden a seguinte mesa, cada membro contacta co seu grupo, debate e prepara o traballo que se encarga de unificar o coordinador. Este, a súa vez, envíano ao organizador da mesa en curso ou ao secretario para que os demais integrantes, antes da nova convocatoria, podan traballar sobre o material que se lles achegou. E na reunión da mesa, en xornada de mañá e tarde, onde se discuten, consensúan e aceptan os resultados. Levántanse a acta e elabóranse as conclusións. En máis dunha ocasión realízase recomendacións. Bueno, foi o caso de o que foi o manifiesto de Alicante, o decálogo de Valladolid e as declaracións de Santiago de Compostela, que foron, bueno, escritos relacionados, dirixidos á administración, relacionados todos eles coa administración electrónica. Bueno, todos os asuntos a tratar prima a normalización en todos os aspectos, sobre todo na terminoloxía, na procura de repertorios legais, nos estudios e na bibliografía específica de cada un deles. Bueno, o número de convocatorias ao largo do tempo variou, e chegando a ser hasta 3, e en ocasións chegamos a contar coa chega de outros profesionais, no, que colaboran o que consideramos que son importantes según o tema que se trate, no. Por exemplo, foi moi importante a participación de Vitoria Arias Rocas, en aquel momento membro español da Comisión Ad Hoc de la Norma de Descripción Arquivística do Consello Internacional de Arquivos, que asistiu ás mesas da Laguna de